O mes de setembro arranca un lindo de actividade para a Asociación Boa Vida de Pontevedra. A entidade prepara a 11ª edición da súa Escola de Verán. Aproveitando que estamos de 10º aniversario, nós sempre ao final do verán facemos a Escola de Verán, que lle chamamos, donde marcamos, é unha das cousas máis importantes que facemos ao longo do ano. O día 1, a partir das 6 da tarde, a Sala Nemonón acollerá unha conferencia sobre as modificacións da Lei de Estranxeiría. Estará ofrecida pola mediadora intercultural Gemma Vilas e a abogada especialista en migración Maribel Álvarez. O venres 2 ás 11 da mañá, o director de Traperos de Emaús de Pamplona, José María García, inaugurará a primeira escola de formación política de Boa Vida, tamén na Sala Nemonón. Lo que buscamos es generar espacios de resistencia, de iniciativas de cómo podemos luchar contra las causas que producen la pobreza. También recordemos que es el 11º aniversario de esta escuela a nivel nacional, pero nosotros aquí en Galicia va a ser la primera vez que la vamos a implementar. Xa o luns entre as 5 e as 7 da tarde, Boa Vida explicará o traballo que se realiza no seu obradoiro textil, iniciativa coa que se busca dar unha nova vida ás teas que xa non usamos. Enseñan a las personas a cómo reutilizar el textil, que para muchos debiera ir al vertedero, pues para nosotros se convierten en bolsas para la compra, en forros para cojines, en mandilones, que pues aquí ya los tenemos todo el tiempo a la venta a precios muy solidarios, pero que nos gustaría que la gente pueda ver ya no solamente lo que hay, sino una colección especial que están haciendo los chicos. O traballo deste obradoiro estará exposto nunha mostra que se poderá visitar na Sala Nemonón os 3 días de actividades. A programación complétase cunha tertulia café para analizar a crise post-Covid e a guerra de Ucraína. Celebrarase na tarde do día 3 a partir das 5 na sede que Boa Vida ten na Rúa da Seca. Todas as actividades son gratuitas e abertas ao público.